e que un non sabe por onde hoi vai levar a vida. Dende que era novo, sempre me empeñei en cambiar as cousas, en melloralas, en facer xustiza, e atopei na política a mellor canle de plasmar esa vocación de servizo público. Dende entón, fun concelleiro de Palas de Rei, deputado, senador, hoxe ministro, quen sabe mañá. Logo dun par de gronos de augardente de Portomarín, vereime capacitado para cubrir etapas moito máis longas e moito máis duras. Unha debida contradición que fai do vello novo, que resucita as ideas e esperta os sentidos.